Adoro as novelas escritas con humor e ironía. Encantan as novelas históricas. Eu disfruto lendo poesións. A min gustan os clásicos. Un libro na man e vágome de todo. Medrei lendo as historias de Agustín Fernández Paz. Gústame moito os libros de acción. Cando un libro me gusta, desexo que teña moitas páxinas. O meu xénero é a novela policíaca. Cántame os cómics e a axuda que brindan as imaxes. Apaixonan as historias de misterio. Gustan os contos de deportes. Son un entusiasta dos cómics en francés. Eu crecín lendo as historias das series. Coida que non te gusta a poesía. Que as historias de terror se lean medio. Que as novelas románticas se pagan puntos. Que os clásicos tabú. E que os libros con moitas páxinas te parezcan Pero interminables. seguro que haberá algún xénero. Algún estilo. Algún libro especial para ti. Recuerda